Premio Down Compostela 2025 a Seur Geopost, pola súa aposta pola inclusión laboral de persoas con síndrome de Down ou discapacidade intelectual e polo seu forte compromiso coa responsabilidade social, facendo efectivo o dereito ao traballo e garantindo a igualdade de oportunidades. En 2022, Seur Geopost incorporou ao seu cadro de persoal a Manuel Otero, cun contrato indefinido. Dende entón, e ademais de crecer persoal e profesionalmente, Manuel puido demostrar a súa valía contribuindo a visibilizar as súas capacidades e habilidades. Orgullo de formar parte de Seur, Manuel é un exemplo de normalización, autonomía, compromiso, responsabilidade, perseveranza e compañeirismo. Grazas á confianza depositada polos directivos da empresa na súa valía e no servizo de emprego con apoio de Down Compostela, o soño de Manuel de poder traballar e formar parte dun equipo fíxose realidade. Grazas a Seur Geopost por crer nas persoas con discapacidade e contribuir á inclusión real e efectiva, demostrando que as persoas con síndrome de Down ou discapacidade intelectual teñen cabida nesta empresa.